Hai moitos na zona do norte de Portugal, hai algúns en Asturias, hai algúns tamén pola zona de Cantabria, pero Petos de Ánimas é unha cousa intrínseca con Galicia. Pasamos da fase mítica, donde non se sabe moi ben como explicar as cousas, entón hai que botar man do mito, construir o mito, e a religión é un mito, cando non hai elementos racionais para explicar iso. No momento en que a razón é capaz de aportar a súa explicación, o mito vai desaparecendo, non? É barroco popular, entón, todos os colores, as deformacións, todo iso teñen un encanto que te engancha moito máis que un retablo feito por o millor dos mestres. Ten como decir, o primitivismo, ese primitivismo que non te deixa indiferente. A mí o arte popular emocioname, emociona moito máis que a veces o arte da academia. En algúns petos, en iglesias, donde vou a restaurar, que hai petos cerca, pois moitas veces vemos ali cirios, aínda que lle poñen, que teñen, que siguen tendo devoción. Os cambios sociolóxicos e económicos na Galiza contemporánea levan a unha perda de influencia da Igrexa e iso implica o abandono dos petos. Din que o carácter céltico dos galegos se intúe a través do seu sentimento relixioso que impregna todo. Pero hai outros trazos, como o vínculo coa terra, unha unión que chega ao seu cumio no desexo de ser enterrado e fundirse con ela. Un carácter ao que a orografía axuda, con esa eterna sucesión de vales e montes. A morte en Galicia non se concibe dun xeito apocalíptico, senón como algo esperanzador. Esperanzas que entroncarían coa saudade propia dos galegos. Dicía Manuel Mandianes Castro en Loureses, Antropoloxía dunha parroquia galega, que as ánimas son os mortos integrados na vida cotiá. Era tal a integración das ánimas ca vida cotiá que había toda unha traxectoria de eventos que acompañaban cando un ser querido ou alguén da parroquia nos abandonaba. En primeiro lugar estaba todo o ceremonial de acompañamento. Dende a casa, cando o finado era acompanado ata o adro da igrexa, onde estaba o cemiterio, o funeral, todos os eventos. Despois estaba o seguinte grupo, que era o do recordatorio, durante un longo tempo no que o morto era recordado tanto nun primeiro momento na misa sabatina, pero despois nos cabo de anos, había novenas por eles, e tamén estaría todos os elementos dos contos de Lareira.
E por último estarían os lugares nos que se recorda aos mortos, estarían as fincas de ánimas, as encrucilladas, de aí a ubicación dos petos, as irmandades de ánimas que se encargaban de recordar na Semana Santa ou en distintas épocas do ano a esas ánimas e a eses seres queridos que nos deixaron. O mundo dos mortos é un mundo que nos une a máis culturas das que pensamos, porque a morte non deixa de ser o grande misterio xunto ca vida. E ante os grandes misterios damos respostas similares. Sí, en Galicia unha das características da cultura tradicional é que as ánimas están integradas no cotián, no día a día, e se ve como algo normal pois que as almas dos que xa morreron pois que sigan circulando, que aparezan en diversos contextos, que interactúen cos vivos, e iso se toma como algo normal, non? Pero, claro, cando falamos de ánimas, en Risco xa establecía dúas tipoloxías, non? As dos vós e os non tan vós, que eses os mete no mesmo grupo, dicir, os que van ao ceo e os que non poden ir momentaneamente ao ceo, que van a purgar algúns males que aínda non redimiron, e pois están a dos ruíns. Esa é a palabra que utiliza o Risco, os ruíns. Os ruíns non, se van ao inferno, ya se eso non teñen remedio, non? Alá quedan para sempre, non? Pero non están illados, de vez en cuando aparecen en diversos contextos, con diversas formas, entre os vivos, que reaccionan de distintas maneiras, pois según os casos, non? Agora que xa coñecemos as persoas polas que se erguen estes monumentos, imos comezar unha viaxe no tempo para entender o momento, o marco histórico e cronolóxico no que xorden e o porqué da aparición desta idea. Temos que remontarnos ás orixes, non? A cultura galaica. Nós somos un pobo indoeuropeo e iso fai que teñamos vínculos, que teñamos cultura en común con outros povos de Europa. E aquí xa hai unha cultura de ánimas, unha cultura de deuses de camiños, de conexión entre todo, que cando chega o mundo romano se multiplica. De todo isto toma conciencia o gran San Martín de Dumio, que recolle os cultos que se producían nas encrucilladas, pero el vinculábaos co demo. Todo iso era negativo. Co paso do tempo vai evolucionando, non, ese culto de camiños, das encrucilladas, que non deixa de ser lugares onde a xente se atopa, esos sitios onde se depositaban pedras que incluso podían representar as almas dos mortos, como en Santo Andrés de Teixido. A partir de todas esas pedras que se iban amontonando, pois nacerán máis tarde as estructuras, as pequenas arquitecturas que teñen a súa orixe na Contrarreforma. Pero hai detrás da Contrarreforma moito máis, ocultos mortos, ocultas ánimas, no que teñen un papel moi importante os mosteiros, e de maneira especial os cluniacienses. Eles son os que fan nacer o día 2 de novembro, un 2 recordo da xente que xa non está con nós. E a partir dese recordo, a partir desas misas polos que non están aquí, hai como unha demanda popular da xente do pobo de que teñan máis recoñecemento. Ese recoñecemento que a Iglesia nun primeiro momento non lle dá as ánimas, ao culto das ánimas, vaino a recoller a Contrarreforma Católica, institucionalizándoa pois no Concilio de Trento, e a partir de aí, pouco a pouco, é cando empezan a aparecer as arquitecturas arquitectónicas dos petos.
Non hai petos anteriores ao 17, non hai. Moi poucos do 17, a inmensa maioría son posteriores ao 18, se construíron entre o 18 e o 19. O máis reciente son do 19. E o contexto sí que é claro, non? Forma parte da escenografía que crea a contrarreforma. Na reforma aí se cuestiona todo o que é o culto superfluo que les chamaban, non? No 1517 xorde o movimento da Reforma. A Reforma, que está personalizada en Lutero, que tiña uns antecedentes, é un movimento político-religioso. Político porque os príncipes alemáns están nun momento de resposta ao imperialismo de Carlos I, Carlos V ali en Alemania, e religioso porque Lutero de pronto cuestiona todos os excesos da Igrexa. Cuestiona, por exemplo, que se emitan indulgencias e que se pida orar polas ánimas, porque ele entende que as ánimas, o morto, no momento en que morre, xa non está suxeito aos decretos canónicos. E sobre todo porque as indulgencias nese momento eran agobiantes, era unha emisión masiva porque estábase construindo San Pedro do Vaticano e os papas necesitaban moita achega de diñeiro para poder levar a cabo esa obra tan faraónica. Unha vez que se cuestiona eso e que se di que hai que suprimir o culto aos santos, as imaxes, todo iso, pois ven a reacción da Igrexa oficial, non? A contrarreforma. E isto das ánimas e todo isto, evidentemente, hai que incluílo nese contexto. A resposta da Igrexa é artéllase todo a través do Concilio de Trento. O Concilio de Trento, que ten lugar entre 1545 e 1563, faise non todo este tempo, senón que son 3 sesións, reúne a teólogos protestantes e teólogos católicos. A Igrexa, como froito de todas estas discusións, conclúe que vai manter a súa política de indulxencia, rezo por ánimas e tal, porque supuña unha achega de diñeiro moi importante, e ademais leva a cabo toda unha política de explicación da doutrina católica. É un momento no que aparecen os púlpitos para as prédicas, o catecismo, a obriga de que os párrocos estén na parroquia cerca dos fiéis, o obispo que este residindo na diócesis, e toda esta política sai de Trento para loitar contra ese protestantismo. Trento deixa claro que hai que manter ese tipo de culto, non só que hai que mantelo, senón que hai que potencialos, non? Hai que as igrexas deben de reforzar as tradicións de culto e que evidentemente existen os 3 estados post-mortem, o ceo, o purgatorio e o inferno, e que o que aspire a ir ao ceo pois ten que cumprir unha serie de requisitos, os que non, pero que tampouco están moi longe, irán ao purgatorio e os outros ao inferno, que eso non ten remisión. Bueno, isto é o que Trento quere deixar ben claro. En función deso se poñen en marcha unha serie de prácticas, incluso de liturxias, non? De acondicionamento das igrexas e dos complementos das igrexas, como poden ser os altares de ánimas que hai dentro das propias igrexas, e os petos de ánimas estarían tamén neste contexto, non? Pódense gañar indulxencias para ir ao ceo deixando esmolas nos petos de ánimas e nos altares e retablos de ánimas das igrexas. Unha cousa interesante é que os petos de ánimas saíron das igrexas hacia fora, porque antes estaban os petos de ánimas nas igrexas, que tamén son desa época, pero digamos que se popularizou e tamén para dicilo claramente, un afán recaudatorio, sacalo á rúa. Entón,
encrucilladas de camiños, adros de iglesias, cemiterios, prazas dos povos, montábanse un peto de ánimas. No intento de achegarnos á funcionalidade dos petos, temos que entender o seu valor e o seu significado. Hai tres aspectos nos que nos temos que centrar. Un é o valor económico, outro é o valor das encrucilladas, unhas encrucilladas que a Igrexa tentou modificar no seu momento, e finalmente o valor do propio culto ás ánimas que temos no noso pensamento galego. A funcionalidade, como o seu mesmo nome di, porque o nome o di todo, di petos de ánimas. Un esmoleiro para depositar diñeiro que se empregue para recordar os que non están. Que ocorre? Que o purgatorio é un estadio intermedio, é un sitio de tránsito do que se pode sair, pero para poder sair do purgatorio o ceo e poder disfrutar da imaxe de Deus, faise preciso que se acorden de ti, que recen por ti. E para procurar que recen por ti, están esas limosnas, ese diñeiro que deixa a xente por as ánimas que non teñen familia que se lembre diles. Ese diñeiro se recolle e despois, nas iglesias, se reza por todos aqueles que están no purgatorio e non teñen a nadie que os recorde. Esa é a función fundamental, que nadie se quede no purgatorio, que todo o mundo poda sair dil. Os que teñen familias, porque rezan por iles, a través das misas que se solicitan, e os que non están, gracias ás esmolas, dos que os pasan diante dos petos, por iso están nun lugares onde pasa moita xente, que deixan esas moedas e que, quen sabe, o millor, cando deixan ese diñeiro, están pensando que no día de mañá alguén tamén ardeixe por eles para así lembralos e non morrer de todo. Moitos foron esquilmados, porque tamén se deixou de dar esmola monetaria porque reventaban os esmoleiros, os roubaban, forzaban os candados. Bueno, incívicos hubo sempre. Entón, a esmola monetaria foi mermando e foi, pois eso, velas, flores, patacas, millo, porque tamén había a cousa de que, sobre todo na zona da Cañiza, hai un que se lle deixan mazorcas de millo para asegurar a colleita. E na zona de Redondela hai un que lle deixan patacas para evitar os abortos. Esas patacas que lle chaman as patacas das ánimas non se poden comer. As deixan como ofrenda, pero esas patacas non se poden comer, porque se as comes é como se estiveras comendo o feto. Entón, esas patacas deixanse aí, se chaman patacas das ánimas. Hai unha funcionalidade que se ve, que é explícita, e outra que non se ve, pero que tamén existe. Isto de rezar polas ánimas, de terlle misas, responsos e toda esta historia está moi ben. Eso, ademais, o concilio dixera que era válido, que era así, que era unha vía para redimir as ánimas, pero iso ten uns profesionais, e os profesionais hai que alimentalos. E as misas, e os rosarios, e as plegarias de todo tipo non son de balde. Eso hai que pagalo. Claro, se di ao mesmo tempo que o que dá a esmola, eso lle desgrava. Vai na súa conta, non, de beneficios ao final da súa vida. Entón, bueno, eso animaba tamén a xente. E as ánimas tamén adquiren o seu compromiso de intervir en favor do esmoleiro. Os esmoleiros, os petos, eran un xeito de conseguir ingresos. Tanto os esmoleiros
para rezar por as ánimas, como as indulxencias eran unha fonte importantísima para as parroquias, unha fonte de ingresos fundamental. De aí que estes que estaban ubicados nas paredes, nas zoas de paso, nas prazas, estaban todos en lugares de paso obrigado e nas encrucilladas eran moi importantes porque ademais reforzaban esa idea de conexión do mundo dos vivos co mundo dos mortos. Porque é por onde pasa máis xente, para facerlle recordar a xente que tú vives e tal, pero tú eres un candidato tamén a que a túa ánima teña que facer vida a parte do teu soporte corpóreo. Acórdate desto e vai preparando o teu camiño, non? E senón xa nos encargamos nós de recordarcho. Pouco coñecemos dos autores destas obras. Probablemente, pois, canteiros locais e artistas que carecían xeralmente de coñecementos escultóricos e pictóricos dos grandes autores do momento. Normalmente o que fai a axuda tamén se preocupa de que quede constancia, non? Por iso en moitos petos de ánimas aparece o nome do fundador, a data e o lugar. Eu fago este peto de ánimas en tal fecha, en tal sitio, que quede constancia desto, que para eso eu aporto os meus diñeiros ou que sexa, outro tipo de materiais, porque non sempre era cuestión de diñeiro, a veces a simple aportación dos materiais para facer o peto, pois xa supoñía un gasto importante. De moitos deles si están firmados, sábese que o fixo. Os que están nas igrexas poden quedar rexistros nos libros parroquiais, porque se o encargou a igrexa, o párroco, entón eso queda registrado. Pero os que están, como este e outros, en sitios onde non te esperas que vai haber un peto, é que alguén pagou para que estivera aí. É moi complicado saber que nos fixo porque non suelen estar firmados. Os canteiros non deixaban a firma. Debe haber moi poucos que teñan firma. O que si hai moitos é que por quen foi feito? Pois por devoción de fulanito de tal ou de fulanita de tal que o fixo, pero casi sempre son canteiros ou escultores, artistas dos que non quedan, dos que non se sabe quen o fixo. Si sabemos quen fixo o cruceiro de Ío, pero este peto, eu polo menos, non sei quen o fixo. Aquí, un pouco máis adiante, temos o cruceiro que lle chaman de Diego Cerviño. Chámanlle de Diego Cerviño porque sí que pon este peto foi hecho por devoción de Diego Cerviño. Pero quen o fixo? Non o sabemos, pero que baratos non debían ser. Non é un culto máis arraigado ao pobo e, polo tanto, dentro do pobo onde surxe parroquias e particulares que deciden levantar os esmoleiros. Os petos de ánimas e o purgatorio son populares. É o pobo que o demanda. O seu nome define a súa función esmoleira, mas non debemos esquecer que non existe unha única morfoloxía destas construcións. Existen tres grandes apartados, un é o das boetas, outro é o das pinturas de igrexa, os retablos, e as obras de cantaría. E dentro destas estarían distintos estilos e formas. Nos edículos
Ese é o punto de partida, sin dúda, sin dúda. O que pasa é que, claro, estamos falando pois, de principios da era, non? Da época romana, do século IV, V, e do inicio do cristianismo, pois temos un período curto de 4 ou 5 séculos en que coincide a tradición romana e a tradición eclesiástica católica, non? Pero, claro, ya houve moitísimas interferencias, non? O catolicismo, pois, cristianizou todo o que pudo. Por iso non é de extrañar que os edículos estes, que eran pequenos templetes, de acordo ademais ca sistemática arquitectónica romana, con dúas columnas na fachada, rematado en un triángulo, un frontón, na parte superior e tal, que se utilizaban como relicarios, ¿no? Para guardar ali reliquias ou amuletos ou cosas así, pois que o que había máis de Mao é do que se botou Mao a hora de facer os petos de ánimas. Que pasa? Que a hora de facer os petos, pois hai tipoloxías. Sin ánimo de facer un estudio taxonómico, dentro da cantería podemos agrupar 3 tipos de fábricas. Por un lado, os cruceiros, que poden levar ben na base ou ben desenvolvido ao lado do propio cruceiro, o peto. Despois estarían os petos que están nas paredes, os petos que están acompañando os adros de igrexas, e despois, por último, estarían os petos que se encontran ubicados nas encrucilladas. Nalgún deles desaparece a base, e o que se fai é proxectar cara adiante un telladiño a 2 augas pousado sobre 2 columnas. Despois hai outros nos que a importancia é o relevo. Ese relevo pretende imitar unha especie de retablo. Outro dos grupos son os petos que teñen formas arcaizantes e que reforzan a súa autoridade polo emprazamento no que se ubican. Outro dos grupos sería o que forman os que teñen unha grande preocupación por os aspectos estilísticos e o relevo na súa decoración. Por último, estarían os que son propiamente materiais reciclados. Aqueles que eran pedras, monolitos, obras de outras fábricas anteriores que son recicladas para convertilas en petos de ánimas. Que está feito dunha maneira tosca, pero feito que se nota que está feito como con cariño, con devoción. O que pasa que, a ver, isto é unha cousa, unha opinión miña, propia. Habería de todo. Habería canteiros que eran máis cuidadosos, artistas, e outros que eran un pouco máis, digamos, non tan refinados, pero o que conta é a intención con que foi feito. Hai auténticas maravillas feitas en pedra, moitos deles foron feitos en pedra. Hai moitos que foron feitos en madeira, co retablo de ánimas era feito en madeira. Eses perdéronse, porque ao estar a intemperie, sin ningún tipo de tratamento nin cuidado, esos perdéronse. Hai outros que lle chaman os cruceiros de quita e pon, que o mellor é a fornela e, nun momento determinado, teñen un retabliño de madeira que alguén o garda na súa casa e o pon. Foran como foran feitos con cariño e con devoción. E hai que pensar que falemos da Galicia do século XVII, XVIII, que moitos deles, aunque xa están integrados, digamos, en núcleos urbanos, en aquel momento podía ser un sitio totalmente aillado. E a xente deixaba eses cartiños en obras para que quedaran para a posteridade, de feito, quedaron para a posteridade. Pois, bueno, na miña labor de restauradora, pois sí que pois atopeime diferentes representacións de ánimas, pois tanto en retablos como en pintura mural, pois como en pequenas boetas ou así pequenas representacións, non? Pequenos retabliños que están nas iglesias. Evidentemente, pois canto máis poder económico, pois mellores elaboracións facían nas iglesias, pois
Evidentemente, pois hai artistas de primer nombre que traballan en catedrales, pois, por exemplo, na Catedral de Ourense, e que hai representacións de ánimas en algún retablo. Eso, pois, no barroco, non? Era unha época de esplendor en donde, pois sí, hai maravillosos estofados, bueno, as técnicas van cambiando, pois son máis elaboradas, minuciosas e con máis detalle. Despois, pois, estes pequenos exemplos que temos aquí son pois, arte popular dos povos, pois alguén posiblemente cercano á iglesia pois, do povo do redor, pois facían estas pequenas pois, interpretacións das ánimas para ubicalas ali na iglesia. Tanto pois, nos petos, vese esta, pois que desproporcionada, as mans, non, sin, bueno, unhas caras básicas e unhas pinturas básicas, pois propio de unha persona que tampouco é experta nin é de primer nombre. Estas posiblemente fosen, hai unha serie delas moi parecidas, pois que se facían con moldes, pois é unha técnica máis elaborada, pois que se facían en serie, sobre todo a parte de atrás. Si que a caixa cambiaba un pouco, a veces hai policromadas, outras non, pero eso serían xa dun taller pois, de artistas da zona, imagino. Despois, esta sí que tamén pois, de alguén cercano á iglesia, o sea, cercano á parroquia, evidentemente traballan pois, artistas de primer orden en iglesias importantes, en sitios de recursos. Non teñen por que ser tampouco en catedrales, hai iglesias de povos pois, con retablos de artistas importantes porque había recursos económicos. Tamén pois, sí que se representan pois, en pintura mural. No caso de Santo Estevo de Ribas de Sil, nunha das escenas do martirio de Santa Catalina, pois aparece ali representado o purgatorio, cas ánimas, tamén, pois eso, é unha pintura do século XVI. Pois a partir do Renacemento, non, hacia o Barroco, había pois asentados, por exemplo, no Renacemento, no XVI, había uns talleres importantes pois bueno, de Holanda, por aí, que estaban ubicados no centro de España, non? En Castilla. De aí se movían, non? Aí hai representacións, bueno, retablos importantes feitos aquí en Ourense, pois na catedral, non sei se despois esos grandes talleres pois formaban aquí tamén a xente, de aí se iba distribuindo toda esa, non sei, esa maneira de facer, esas policromías. Non sei, antes, evidentemente, hoxe compramos uns tubos de pintura, de óleo, da técnica que queramos, daquela, pois, facían, molían os pigmentos, normalmente, pois, no Renacemento usábase máis temple, era, pois, unha técnica que se facía, pois, con ovo ou con outra proteína, ou caseína, que co pigmento aglutinábase e aplicábase esa pintura encima de diferentes preparacións. E logo, pois, as pinturas o óleo, o aceite, que hoxe, pois eso, digo, que compramos os tubos antes, pois iban facendo óleo co aceite, con pigmento, mezclando hasta conseguir esas pinturas. Pero se hai un elemento importante na vida espiritual e devocional dos crentes, ese é o da iconografía. É importante porque a través das imaxes que se representan nos petos, os cristiáns poden conectar coa súa fe. E, segundo a Igrexa, profundan na comprensión teolóxica e experimentan a beleza da súa adoración. Alén diso, mantense viva a memoria dos que xa non están. Normalmente suelen estar representadas as ánimas.
no corpo superior que representa o ceo, pode ser representada a Virxe do Carme, que é a imaxe da advocación da Virxe máis representada, a Virxe do Carme, San Antonio e San Francisco. Entón, a Virxe do Carme se lle representa porque, aparte de ser a abogada dos mariñeiros, da xente do mar, é tamén a rescatadora e abogada das almas do purgatorio polo privilexio sabatino. O privilexio sabatino é, bueno, máis ou menos explicando, ven sendo, se a persoa que morreu co hábito do Carme e cumplindo unha serie de condicións adecuadas, a Virxe do Carme libera do purgatorio o seguinte sábado o da súa morte. O sábado seguinte o día da súa morte. Eso se chama o privilexio sabatino. Despois está representado outro santo representado é San Antonio. San Antonio sirve para todo, sirve para encontrar cousas perdidas e para rescatar ánimas. É un santo moi representado tamén nos petos. E despois está San Francisco. San Francisco aparece representado moitas veces porque é o único santo con potestade para liberar almas do purgatorio. Co seu cordón. Está representado en moitos petos e se lle representa lanzando o cordón e as ánimas agarrándose a él para salir das lapas do purgatorio. Non hai que confundir as lapas do purgatorio coas lapas do inferno. As ánimas do purgatorio se representan entre chamas porque o fogo purifica. Entón, no purgatorio purificas os teus pecados antes de chegar ao ceo. No inferno vaste para ali e ali quedas. Aquí non, pasas unha temporada e o lume purifica. Cal é a diferencia? Un ánima do purgatorio ten un rostro, digamos, sereno, esperanzado. Un alma condenada no inferno, aparte ten o demo de turno ao lado. Entón, sempre suelen ser representadas dunha maneira, digamos, esperanzadora. Os tres estadios suelen ser as ánimas de baixo. Na zona intermedia, unha representación da Virxe do Carme, a veces a Virxe do Carme, San Antonio e San Francisco, os tres, ás veces tamén Santo Domingo tamén co cordón. E despois, na zona superior, hai veces en que se suele representar ou ben o Espírito Santo, en forma de pomba, ou o triángulo co ollo de Deus, o ollo que todo ve. Ou incluso do ceo, da Santísima Trinidade, pero eso suele estar máis ben representado nos retablos e nos altares de ánimas das igrexas. Hai un en Vilaboa, o do Toural, en Vilaboa. Ese é moi curioso, porque está o purgatorio e o inferno debaixo. O inferno está representado como unha especie de reixas onde se ven os demos torturando dunha maneira moi esquemática. Outra cosa que é moi curioso, que lle chama a atención a xente moito, é que sempre hai representados cregos, obispos, frades. Eso quere dicir que sexas quen sexas, polo purgatorio vas a pasar. A gracia galega, que din que moitas veces, sobre todo nas das igrexas, se representaban o cura, ou o frade, o fulano de turno que non lle caía ben o artista, entón o representaba, digamos, caricaturescamente, o representaba entre os condenados no purgatorio. Sobre todo, deso se fala na Capela das Ánimas de Santiago. Creo que todas as figuras que están representadas nos retablos de ánimas e nos esmoleiros que hai nesa capela
creo que son figuras populares coñecidas do Santiago de Compostela daquela época. O que sí se podería herdar de Oriente é algún tipo de iconografía, como o caso que comentamos, a que do San Miguel pesando as almas. Unha iconografía que ten claramente a súa orixen en Exipto. En Exipto e en esa psicostase, que non é un término exipcio, senón que é un término grego, non, que reinterpreta ese proceso, momento no cal o morto se enfrontaba un máis aló, diante dunha báscula, se colocaba o corazón, o ib. O ib que en Exipto non é exactamente o noso corazón, é como a conciencia. É ese lugar onde se garda o que pensamos e o que fixemos, o que somos. E iso se contrapuña a unha pluma que representaba a deusa Mat. O peso de Mat, que era a xusticia, o correcto, o que debía de ser, que o corazón tiña que ser exacto. E se iso era exacto, entonces Osiris e o tribunal do máis aló daban permiso para que esa persoa disfrutase da vida eterna. E senón, en Exipto non había purgatorio, chegaba o monstro que devoraba o corazón e se quedaba sin nada, morría definitivamente. Pois desa iconografía hai unha evolución que se ve claramente hasta chegar á pesada da alma por a figura fundamental que é San Miguel. Entonces, sí que hai un vínculo, pero o vínculo está pola iconografía. Tomase algo que Exipto elabora para facer máis asequible o que ten a cultura cristiana. Desta viaxe sacamos varias aprendizaxes. Por un lado, quédanos claro que se trata de obras dun carácter moi utilitario. Une os membros da parroquia co recordo aos mortos. Refórzase a unión co alén ao tempo que se pide pola súa salvación, xa que, no futuro, nos han de volver os esforzos pedindo tamén por nós. Polo outro lado, atopamos conceptos filosóficos do mundo galego, que nos transmiten o sentir e a forma de entender a vida. E por último, está o que se deduce da propia fábrica. Están os canteiros, un oficio e unha tradición do lugar, e da propia pedra, que mira de cara ao home e lle fala da existencia inmutable do seu ser. Os petos de ánimas e os cruceiros son algo intrínseco da cultura galega que hai que cuidar e que hai que preservar. Somos parte do equipo de produción de Lembrame.gal. Queremos agradecervos que virades este documental, que sigades a nosa canle pulsando por aquí abaixo no botón de suscribirvos e na campaniña, e que nos deixedes os vosos comentarios, e se queredes tamén que vos comuniquedes connosco por o noso correo electrónico ou por Instagram, e que nos informedes de posibilidades, de ritos, de celebracións, de historias que consideredes que é interesante recoller. Moitas gracias e hasta o próximo documental. Hasta a próxima. Grazas.